É, sen dúbida, un dos sons máis emotivos da Semana Santa de Lugo, a da procesión da Virxe da Esperanza que terá lugar o luns 26 de marzo, e a máis concurrida das que se celebran na cidade amurallada. Pero son milleiros os lucenses e visitantes que participarán nos distintos actos da Semana de Paixón lucense, que opta a ser declarada festa de interese turístico galego. Anímovos, evidentemente, a conquerir co traballo de todos vós e tamén pola Diputación non vai a quedar de que teña ese reconocimiento turístico que a Semana Santa de Lugo se merece. Seguro que pola Deputación, dende logo, non vai a faltar o noso apoio para que isto aconteza. E que segundo se resaltou na presentación que tivo lugar na Catedral, entre as súas singularidades está a procesión da Santa Cea co Santísimo Sacramento o Xoves Santo. Este é un dos grandes momentos da Semana Santa de Lugo, porque é un dos momentos que fai que esta Semana Santa sea única e da que nos temos que sentir todos os lucenses, sobre todo os cristianos lucenses, moi orgullosos. Senón todo en xeral, porque son as nosas costumes, o noso patrimonio, a nosa historia, son as nosas vivencias, polo tanto, eu creo que é algo que temos que sentirnos orgullosos. Este ano haberá unha novidade moi destacada o Martes Santo durante a procesión do Bo Xesús, que podería consolidarse como un dos actos máis emotivos da Semana Santa lucense. Cando a procesión este chegando á Praza Maior, este é a novedade. Imos celebrar un dos actos que na Semana Santa lucense non se celebraba, pero que, sin embargo, vense celebrando en casi todas as localidades onde teñen celebracións deste casi toda España, que é o acto do encontro de María con Xesús camiño ao Calvario. Esta novidade súmase a outras introducidas nos últimos anos. O noso maior empeño é que todos estes actos se vayan consolidando na Semana Santa, no tempo, que ningún destes actos tuvera necesidade de desaparecer. O domingo 25, ca bendición de Ramos e a procesión da Borriquita será outra das citas máis concorridas, neste caso cunha importante participación de nenos. A programación completa está na web que ven na pantalla.